Despois de sufocadas as xermanías e a Guerra das Comunidades, poderíamos dicir que o reinado de Carlos I no interior da Península Ibérica foi un reinado relativamente pacífico e con escasas alteracións. Porén, no que se refire á política exterior, o reinado de Carlos foi prácticamente un continuo de conflitos bélicos, guerras e batallas con numerosos e múltiples inimigos. Por facer unha clasificación das guerras que mantivo Carlos I, poderíamos dividilas por inimigos. Vamos os que mantivo con uns, con outros ou con outros. Entón, despois montar fundamentalmente tres grupos de guerras. Unhas que mantivo con Francia, que serían con moito as máis importantes. Outras as que mantivo o conflito permanente que mantivo aberto co Imperio Turco, e outras as guerras que desenvolveu no interior do Imperio Alemán contra os príncipes do Imperio que se rebelaban contra el. Aínda que as separamos en tres grupos, non é tan doado. O facemos así por cuestións prácticas, pero realmente unhas enlazaban con outras. Por dicirlo de alguma maneira, os franceses sempre estaban metidos en todo, que non sexa por ofender, pero era así, estaban sempre por detrás. Nestas guerras, o maior inimigo ou rival de Carlos será o rei de Francia, Francisco I. Son entonces as razóns polas que se establece esta rivalidade entre a Francia de Francisco I e a monarquía hispánica de Carlos I. Bueno, hai unha parte de rivalidade que ten un fondo, podemos chamar xeoestratégico. É dicir, Francia, aí no medio de Europa, estaba rodeada polas posesións de Carlos. De maneira que Francisco o que tiña medo era de que Carlos, buscando aliados, acabase por invadir e controlar Francia. Unha posibilidade que mesmo se chegou a manexar. En segundo lugar, teríamos unha rivalidade que poderíamos chamar ou dinástica ou familiar. En que sentido? En que Francisco, como rei de Francia, ocupaba o ducado de Borgoña, que en tempos pertencera aos antepasados de Carlos, é dicir, era unha reivindicación de Carlos. E pola súa banda, Carlos ocupaba o que é a Alta Navarra, a Navarra española, e o reino de Nápoles, os que Francisco ou a súa familia tamén podía reclamar con certos dereitos. En terceiro lugar, había unha rivalidade de tipo, poderíamos chamar, personal. Por qué? Porque os dous, en determinado momento, optaran a coroa imperial. Unha coroa que ao final levou Carlos, pero que Francisco tamén quería para sí. Así que había unha serie de circunstancias que dificultaban o entendemento entre ambas partes. En 1521, aproveitando que Carlos se atopa en Alemanha para recibir o nomeamento imperial e que, por outra parte, dentro da península estamos co conflito das comunidades, sagradas comunidades, Francisco I, desde Francia, vai a lanzar un doble ataque. Por unha parte, invadirá a zona de Navarra, a península ibérica, e por outra parte, invade a península italiana. Francisco I vai a xustificar a súa acción como apoio aos dereitos do seu cuñado Enrique II de Navarra, quen goberna a zona francesa do antigo reino, mentres que Carlos mantén ocupada a zona da Península Ibérica. A expedición dirixida contra Navarra tivo uns éxitos máis ben limitados. E o que foi a expedición contra Italia, máis que éxitos limitados, temos que dicir que foi un completo fracaso. O marqués de Pescara, Fernando Dávalos, non soamente derrotou os franceses en repetidas ocasións, senón que en febreiro de 1525, na batalla de Pavía, tomou prisioneiro o mesmo rei Francisco.
Italia era daquela un conxunto de estados, repúblicas, principados, ducados, enfrentados entre sí. Entrar na política italiana, aínda que fose por medio das armas, era meterse nun niño de avispas que iban complicar a política de Carlos I e a súa relación con Francia. O novo Papa Clemente VII, desconfiando do poder de Carlos, decidiu aliarse con Francia e con outros pequenos estados italianos, declarándolle a guerra ao emperador. O exército imperial puxose en marcha cara a Roma, sen que o débil exército papal fose capaz de detelo. A morte do condestable de Borbón, xefe das tropas imperiais, vítima dunha bala disparada desde o refuxio do Papa, Castel Sant'Angelo, privou de cabeza o seu exército. Os soldados, carentes de xefe e sumidos na indisciplina, saquearon Roma, deixando un regueiro de asasinatos, violacións, roubos, incendios e todo tipo de desfeitas. A nivel propagandístico, o saqueo de Roma foi unha verdadeira desfeita. Carlos tivo que pedir públicamente disculpas polo comportamento das súas tropas e Francisco I atopouse cunha xustificación válida para as súas actuacións, presentándose a si mesmo como o rescatador do Papa do secuestro que estaba sometido polas tropas españolas. Pero a nivel práctico, o saqueo de Roma veu a romper a liga antiimperial que existía en Italia e favoreceu o desenlace da guerra. En 1529, Margarita de Austria, tía de Carlos, e Luisa de Saboia, nai de Francisco I, asinaron a Paz de Cambrai, ou Paz das Damas, poñendo fin ao conflicto. Aínda que a Paz das Damas non pasaba de ser un compromiso temporal, permitiulle a Carlos ter o tempo suficiente para cumprir un dos seus ancellos, que era o de ser coroado emperador polo Papa en persoa. A cerimonia tivo lugar, con toda pompa e esplendor, na igrexa de San Petronio, na cidade italiana de Bolonia. En 1536, a guerra volveu a prender entre Francisco I e Carlos, e nesta ocasión, o casus belli, que din en latín, foi o control e a posesión do Ducado de Milán. Milán, no norte de Italia, era unha peza desexada por ambos monarcas, pero pola súa situación resultaba clave para Carlos. A morte sen fillos de Francisco Sforza, duque de Milán, precipitou o choque entre as dúas coroas. A guerra comezada en 1536 foi unha guerra que poderíamos dicir menor, breve, sen grandes operacións ou batallas brillantes. O feito é que os dous contendentes levaban tantos anos de conflito que as súas arcas, os seus recursos económicos, estaban bastante mermados. Así que realmente o que foron as operacións militares eran unha forma de presionar o outro para conseguir influencialo no que se trataba diplomáticamente. De maneira que xa en 1537, baixo un pouco os auspicios do novo Papa, Paulo III, intentouse buscar algún tipo de amaño e acordo. Os franceses estaban asentados en Turín, non moi lonxe de Milán, e os españoles estaban asentados en Milán. Así que a cousa foi un pouco de, bueno, pois así nos quedamos. A tregua de Niza de 1538, auspiciada polo Papa Paulo III, recoñecía provisionalmente os dereitos imperiais sobre Milán. En consecuencia, Carlos investiu en 1540 o seu fillo Felipe como novo duque.
A morte de Francisco I en 1547 non supuxo a desaparición das confrontacións e dos enfrentamentos entre Francia e España. En 1551, Enrique II, fillo de Francisco, comezou unha nova guerra que en boa parte tamén se desenvolveu en Italia, aínda que non únicamente. Por lo tanto, é menester que a estas alturas nos preguntemos si as guerras de Italia tiveron algún tipo de repercusión positiva no conxunto da monarquía hispánica. E temos que dicir que, aparte de algunhas victorias moi rechamantes, como foi a batalla de Pavía, de algúns momentos estelares de grande ceremonia, como foi a coroación imperial, realmente o único acontecemento chamado a perdurar foi a adquisición do Ducado de Milán. Por qué? Porque o Ducado de Milán era unha peza básica para manter as comunicacións dentro da monarquía hispánica. Vimos ao principio deste tema que a monarquía hispánica tiña unha gran dispersión territorial, é dicir, que eran como moitos anacos dispersos. A peza de Milán significaba o punto de unión entre as posesións italianas e as outras posesións que iban cara ao norte de Europa. Entonces, nese sentido, a adquisición de Milán foi moi importante. Pero polo demais, o que foron as campañas italianas foi un continuo gasto de cartos que puxeron cada vez máis a facenda castelá en serios apretos. Isto tedes que entender. A maioría dos cartos que gastaba Carlos nas súas campañas non procedían de Italia, procedían de Castela. Castela era a gran suministradora de fondos para as campañas imperiais. Isto vai seguir sendo así. De maneira que, segundo vayan avanzando os anos, a economía castelá vai a verse cada vez máis gravada e máis eivada polos gastos da política exterior da monarquía. E cando digo monarquía, cando digo a economía castelá, estou me referindo a coroa de Castela. É dicir, nesta coroa entra tamén Asturias, o País Vasco, Cantabria, Galicia, Andalucía. Todo isto é coroa de Castela. E todo isto, en maior ou menor medida, as provincias vascas tiñan o seu estatuto especial, se ven afectadas por este tipo de política exterior.